O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Novo luns, nova cita coa literatura da man deste Recuncho dos Libros e, como sempre, un placer contar aquí en Radio Eume coa bibliotecaria municipal Anabela Alonso. Bos días. Hola, bo día. Luns novo, luns tamén que chega con novidades dende a biblioteca que imos abordar ao longo dos vindeiros minutos e comenzamos, como sempre, coas propostas que nos traedes estes días para os máis pequenos da casa, non? Pois si, traigo vos dúas recomendacións para infantil, como sempre, unha en castelán e unha en galego. A recomendación que vos traigo de castelán é da escritora Ana Punset, e se titula Viaja al País de los Dragones. Pertence a unha serie que se chama Rescatadoras de Unicornios, que, bueno, se fixo bastante coñecida. Ana Punset é moi coñecida polo público infantil pola súa serie de El Club de las Zapatillas Rojas, que no seu momento tuvo moito éxito. E digamos que este libro é un libro de aventuras onde unhas rapazas, Paula, Claudia, Sara, pois se embarcan aí nunha especie de viaxe para atopar un unicornio que está perdido. Digamos que este recurso dos unicornios, no, que é moi grato para o público infantil, que lles prestan moito estes animales fantásticos e mitolóxicos, non? E, bueno, un libro de aventuras, fácil de ler, entretido para rapaces e rapazas pois de máis de 9 anos, ou entre 9 e 10 anos. Mais é unha colección bastante extensa, non? Porque este é o número 6, pero hai bastantes, varios. Todos son isto de unicornios que se perden aí polos distintos mundos, dende elfos ata ninfas. Claro, por eso se chama a colección Rescatadoras de Unicornios, digamos, non? E, bueno, teñen estas protagonistas femeninas que son as que se enfrontan, digamos, a ese desafío de atopar os unicornios desaparecidos. E para xa en galego, que proposta nos tedes hoxe? Porque creo que nos decantamos por Galaxia. E para galego teño vos un álbum ilustrado para rapaces máis pequenos, para primeiros lectores, que se chama Un porquiño pro San Martiño, que foi premio Alberto Quiñoe en 2025, que é un premio que premia, digamos, o mellor álbum ilustrado do ano. Bueno, conta un pouco a historia deste porquiño que vive estupendamente feliz aí na súa granxa, ata que de repente empeza a escoitar aí a posibilidade de como vai acabar a súa vida polo San Martiño, e entonces eso non lle fai moito chiste. Bueno, é un álbum de grandes ilustracións e para rapaces moi pequeniños, moi simpático, e con unhas ilustracións moi chulas que lle fixeron merecedor do premio Alberto Quiñoe. Con respecto a esta literatura infantil, por exemplo, cando ven un papá ou unha mamá, pídeche consello, pois, mira, teño un neno pequeniño, ten 2-3 anos, que tipo de libros me recomendas, ou van directamente, se son infantil, e tiramos. Eu creo que van directa, bueno, tamén nos piden a veces consello, pero van directamente moito ás novidades e tamén os rapaces que están facendo o reto lector, as categorías do reto lector, e despois tamén é que hai rapaces e rapazas que teñen moi claro o que queren levar. Xa non son os pais os que escollen os libros, sino que son eles mesmos os que teñen as súas preferencias, digamos, non? E logo, bueno, xa sabes que os nenos e as nenas pequenos moitas veces queren levar sempre o mismo libro. Si, o pollo Pepe mítico. Cando un libro lles gusta, pois queren repetir, como facemos despois tamén nos un pouco a veces, non? Que tamén nos gusta un autor e repetimos aí continuamente, pois eles fan igual. E para o público adulto, que nos recomendas esta semana? Porque ven aquí un éxito destes de ventas, un señor que vende moito como Dan Brown, non? Pois traigo vos un super ventas e despois traigo vos unha cousa un pouquiño máis escollida, digamos. O superventas, como decías ti, o libro de Dan Brown, El último secreto, unha nova aventura de Robert Landon, o protagonista do Código da Vinci, e nada, que nesta ocasión se desenvolve en Praga, na cidade de Praga,
e onde o protagonista vai para unha conferencia que dá unha muller coa que ten unha relación e esa muller desaparece e entonces aí se inicia unha serie de aventuras, digamos, no puro estilo Dan Brown, ¿no? Con conspiracións e todo isto e, bueno, por suposto moi entretida, como todas estas novelas de Dan Brown que te permiten pasar un rato moi divertido e moi ameno. Hai un par de semanas falábamos desas adaptacións que se facían á gran pantalla, Ángeles y Demonios, Inferno, Código da Vinci, estas todas estánse adaptando. Sí, e supoño que esta chegar bueno, a ver, a mí nin son das peores, por exemplo, es que eu son moi fan de Ewan McGregor, que fai o malo en Ángeles y Demonios, entón eso me resulta suficiente, pero sí que ni tan mal, hai adaptacións peores. O sea, bueno, que... eu non me imaginaba a Tom Hanks aí, a verdade é que non me acaba de enche el ollo, non? Como din Moreira, a verdade. Bueno, claro, a mellor imaginabas un personaxe como con máis acción, non? Sí, non, ademais é iso, o problema que ten primeiro ler un libro, despois ver a película, que xa tes unha idea preconcebida e cando non se adapta as túas ideas. Eso pasa sempre. Quero dizer, o que hai que aprender é que son dúas obras artísticas diferentes, que teñen códigos diferentes e linguaxes diferentes, e aínda que nos conten a mesma anécdota, digamos, a mesma historia, a contan desde diferentes puntos de vista. E a veces intentar separarnos. Supongo que pasa que se nos gustou moito un libro resulta moi difícil que unha película colme todas, digamos, as nosas expectativas. Recomendación para público adulto, pero en galego. Que temos esta semana? Pois recomendo vos unha obra de teatro, Incidencia Muller Pedra, da Belina Pérez. É unha obra que gañou o Premio Álvaro Cunqueiro de textos teatrais, e me parece moi interesante. Lemos pouco teatro, creo que xa falamos desto algunha vez, e é unha lástima, a verdade. E este libro é unha obra de teatro na que, digamos, que aí como a protagonista é unha muller non normativa, esta cousa, non? E é un canto como a liberdade persoal e me parece que, a verdade, pode resultar moi interesante. Recomendo vos que botedes un ollo a algún libro de teatro, que vos animades a ler teatro, aparte de ir a velo por suposto aos teatros, non? Porque resulta moi interesante e además é unha cousa que se lee rápido e que creo que pode resultar moi guai. Martes de cómic, a proposta para esta semana cheganos dende onde? Pois mira, os martes de cómic traigo vos esta semana un libro para os primeiros lectores. Son estes primeiros cómics para que os rapaces e as rapazas se acostumbren, digamos, ao mundo do cómic, non? Nesta ocasión se titula Fen y la pera, de Jim Plug, que é un autor colombiano que é naturalista tamén e fai ilustración e cómic e con diferentes técnicas de collage e de non sei que. En este caso é un cómic sin texto, para rapaces pequeniños, para que lle vayan poñendo eles o texto, digamos, que aparece como con viñetas, pero con unhas ilustracións aí como moi cheas de cor. O protagonista é un raposo ao que lle cae unha pera, e digamos que toda a curiosidade que lle produce esa pera, que é algo que non coñece e que non sabe para que sirve, que significa, nin que é. E me parece un libro divertido e unha maneira de empezar cos rapaces máis pequenos no mundo da banda deseñada. A mí parece, a verdade é que me parece un mundo complicado para explicarlles aos máis nenos, a non ter texto e demais. Bueno, pero te permite ir creando a túa propia historia. E os rapaces pequenos xa sabes que lles encanta inventar. Si, ler o conto como lles dé a gana. Claro, e entonces teñen, digamos, que o apoio das imaxes, das viñetas de Jim Plug, e eles poden ir sobre a marcha inventando a historia. Agora sempre falamos neste espazo onde recuncho os libros, sempre nos imos non te preocupes, ímonos sempre a algún sitio, a algún recuncho que imos visitar esta semana. Ímonos ata a zona da Praia das Catedrais, verdad? Pois o noso patrimonio desta semana dedicámoslo á vila de Ribadeo, sobre todo o seu casco histórico, que é ben de interés cultural desde hai 20 anos.
Bueno, me pareceu interesante traer Ribadeo, xa que a nosa autora do mes Luz Pozo Garza, que naceu en Ribadeo, que además ten un libro de poemas que se chama Ribadeo, Ribadeo, que é moi chulo, moi interesante, que podedes podedes ler aquí na biblioteca. E bueno, é esta cidade que temos relativamente preto e que ten todo ese legado indiano tan exuberante e tan bonito. Bueno, a mí me parece un sitio moi interesante. Ten esa festa indiana na que se rememora un pouco ese pasado glorioso da vila da finales do 19 e principios do 20, con esas casas indianas tan chulas como a Torre dos Moreno ou a casa del Viejo Pancho, que é onde se atopa a biblioteca de Ribadeo, xustamente, ¿no? E me parecía bueno, unha proposta interesante, bueno, aparte de que a parte, digamos, máis rural da vila, as costas e todo eso as coñece todo o mundo, casi todo o mundo foi á Praia das Catedrais e todo eso, pero tamén darse un paseo polo centro da vila, que realmente é unha vila moi fermosa. E de paso tomamos un bo arroz con bogavante, xa que estamos por ali. E además recordamos a Luz Pozo Garza que naceu ali. Falamos agora de entreversos. A proposta desta semana temos os fillos da fame de Ismael Ramos, non? Sí, os fillos da fame de Ismael Ramos, que no seu momento foi premio Xoán Carballeira do Concello de Bueu. Me parece este poeta un tío moi interesante, que crea como novos territorios neste libro. E, bueno, aparte de que o libro me parece moi recomendable, tamén o traigo porque é un autor como en alza, ¿no? É moi novo. Moi novo, e despois deste libro, que foi premio Xoán Carballeira, levou o Premio Nacional de Poesía Xoven, o sea, foi, digamos que polo seu libro Lumes, creo, ou Lixeiro, non sei se foi Lixeiro. Foi considerado, digamos, que o autor novo mellor de toda España, o sea que me parece un poeta a ter en conta. E non hai tanto, sacou tamén un libro de relatos. E bueno, para recomendarvos eso, un poeta moi novo, que hai pouco aínda estiven escoitando na radio e que me gustou moito como falaba, e unhos poemas que son doados de ler e moi interesantes. Entonces, bueno, animadevos, e é un libro pequeniño que se lee rápido e que creo que pode resultar moi guai. A min chamame moito a atención este rapaz, que falamos dun rapaz de 31 anos que ten unha obra moi prolífica, porque ten 4 libros individuais cando menos, e despois ten moitas obras colectivas. Despois, además, tamén é xornalista e tamén ten premios de xornalismo, colabora creo que con el diario.es e non sei se con máis publicacións, e moitos premios xa para un autor tan novo que estamos falando, ¿no? Que naceu no ano 94. Claro. Unha maravilla. Antes falamos de Dan Brown e das súas adaptacións ao mundo do cine, na televisión e demais. Non incluímos este Xoves de Libre Peli porque temos outra proposta. Pois mira, a proposta esta que temos en Xoves de Libre Peli me gusta especialmente. Tuvemos a ocasión de proxectar este documental na Casa do Peso hai un par de anos con motivo do Día do Libro. Se titula Escribir lo imposible, de Simone Saibene. Simone Saibene é este autor, bueno, este director de cine italiano que está afincado en Ourense xa desde hai bastantes anos, que é autor tamén de Pelerinaxes, que é outra película que tamén pudemos ver nas Pontes hai xa uns cantos anos. E este Escribir lo imposible, que a mí me gustou especialmente, conta o proceso de creación de Juan Tallón e da súa novela Rewind, ou Rewind, non sei como se pronuncia exactamente, ¿no? Que é unha novela maravillosa que aquí lemos no Club de Lectura, que vos recomendo encarecidamente, como casi todo o que escribe Juan Tallón, que é un dos meus autores preferidos. Recentemente acaba de sacar unha novela que se chama Mil cousas, que tamén vos recomendo, e ten unha obra espectacular que é Obra maestra, que é unha novela que a mí me rechifla. O documental, digamos, que vai explicando o proceso de creación de esa novela, que é unha novela que conta
un feito así bastante dramático como desde moitos puntos de vista, como dando unha visión así como poliédrica do que sucedeu. É un libro moi emocionante e que te sobrecolle e ao mesmo tempo que non podes parar de ler. E digamos que cando estaban grabando este documental pillounos a pandemia e entonces xa ao final do documental se fala tamén de obra maestra, que é a seguinte obra na que Juan Tallón empezou a traballar cando estaban facendo o documental. O documental se ve moi ben, é moi gracioso, ten moitos momentos moi simpáticos, explica un pouco eso, como Tallón se enfronta a escritura, e para calquera persona que está así interesada no feito de escribir, pois é unha recomendación que creo que lle vai a interesar. A mí é un proceso, a mí de escribir pareceme un proceso moi persoal, porque cada escritor, cada persoa que se anime a poñerse diante dunha folla en blanco ten o seu propio mecanismo, a súa propia maneira de facer as cousas. Totalmente, ¿no? E unha cousa que me sorprendeu cando vin o documental é o sentido do humor de Tallón. É moi gracioso o documental, ten moitos momentos moi simpáticos. De verdad que vos recomendo que o vexades. Está disponible en Filmin. E bueno, moita xente xa tivo ocasión de velo aquí na Casa do Peso hai un par de anos, pero recomendo vos, por suposto, as novelas de Tallón, que son maravillosas, e tamén este documental de Simone, que tamén nese momento, cando se proxectou o documental, veu aquí, hubo un coloquio posterior e nos estuvo explicando o proceso de construcción do documental, que tamén foi moi interesante. Pois, Anabel, seguimos con máis cousas, porque este mes está de dedicar dentro da biblioteca a Luz Pozo Garza. Xa falamos así un pouco dun xeito xenérico da súa obra, desa exposición Constelación de Luz. Esta semana, en que aspecto nos vamos centrar? Pois nos vamos a centrar no seu aspecto como participante ou como membro da Real Academia Galega, porque foi a segunda muller en entrar nesta institución. Xa era académica Olga Gallego, que é unha muller que se dedicou sobre todo ao mundo dos arquivos, pero digamos que a primeira muller literaria que entrou nesta institución foi Luz Pozo Garza no ano 96. Leu un discurso adicado a Rosalía de Castro, no que digamos que se fundamentaba sobre todo no feito de ser muller, polo significativo que era, ¿no? Digamos que non había mulleres na Real Academia, e donde establece como unha especie de diálogo con Rosalía sobre diferentes aspectos, tanto poéticos como da súa vida, ¿no? E lembra un pouco como seu pai lia os poemas de Rosalía, como ela de nena, digamos, entrou tamén na poesía de Rosalía desde o seu Ribadeo natal. E este discurso de entrada na Academia tédelo disponible na página da Real Academia en PDF, podedes lelo se queredes, así como a contestación que Xesús Alonso Montero lle fixo a Luz Pozo Garza. E, bueno, me parecía interesante que salientar isto, ¿no? Porque tampouco hai tantas mulleres aínda na Real Academia, ¿no? E esta foi, digamos que, a poeta que primeira que entrou na Academia. Tamén foi directiva máis adiante do Pen Club Galicia, e, bueno, na Real Academia chegou a ser vicesecretaria durante unha tempada. Entón, bueno, ese aspecto, digamos, non solamente creativo, sino tamén, digamos, máis administrativo, dedicado ás letras e ao mundo cultural, tamén parecía interesante de salientar. Pois aí queda ese apunte, esa idea tan interesante de poder consultar ese discurso de acceso á Real Academia Galega. A vindeira semana tamén lle botaremos unha ollada a outra das partes da gran obra e vida de Luz Pozo Garza, pero agora imos falar tamén de mulleres poetas daqui das Pontes, que forman parte dun grupo poético como é Alalá, porque esa é a nosa recomendación que nos traedes dentro da biblioteca esta mesma semana dentro de Na Nosa Vila. Pois si, traigo vos unha foto, un poema. É un libro que se fixo hai un par de anos coa recopilación das fotografías da exposición Unha foto e un poema que se fai todos os anos durante as festas no patio de Santa María, e é como unha especie de historia de creación colectiva que a mí me parece moi interesante, entre fotógrafos e fotógrafas das Pontes e os poetas do grupo poético Alalá, ao que máis tarde, nos últimos anos, tamén se sumaron outros poetas locais, pois como
Roberto Hermida, ou Suso López ou Tere Molina, que tamén nos últimos anos participaron neste proxecto. E eso, unha foto, un poema, percorre estes 10 anos con unha selección das fotografías e dos poemas que se expuxeron no seu momento. O libro, bueno, a mí me parece moi bonito, ten unha maquetación moi chula que lle fixo Marisol Souto, unha das fotógrafas que participan na exposición, e ten, bueno, pues a fotografía original, o poema, e máis a montaxe que saiu desa conxunción, digamos, de dúas linguaxes artísticas diferentes, e merece a pena. Convido-vos a que lle botedes un ollo aquí na biblioteca. Pregunta, cada vez que montades esa exposición de unha foto, un poema, ti que estás sempre metida tamén nese asunto, que vai primeiro, fotografía ou texto? Pois van as dúas cousas, porque digamos que hai como partimos, digamos, o traballo, e entonces os fotógrafos dan unha foto para a que os poetas teñen que facer un poema, e tamén reciben un poema para os que eles teñen que facer unha foto. Entón, digamos que é un camiño bidireccional. Hai poemas que nacen das fotos e fotos que nacen dos poemas. Xa estades a traballar na vindeira edición, ou iso cando comeza? Pois aínda non, pero en breve supoño que empezaremos a traballar, porque sempre usamos 2 ou 3 mesiños para poder facer o traballo con calma. Claro, porque eu supoño que habrá quen pense, buah, coñen calquer poema por aí, diño ao fotógrafo, veña, doucho poema, saca a foto que vaya con isto, non, pero isto leva moito máis. Leva tempo, sí. Canta xente máis ou menos está desinvolucradas? Por exemplo, o ano pasado estaban en José Manuel Cazas, había un montón. O ano pasado eran 11 fotógrafos e fotógrafas e 7 poetas e homes e mulleres, o sea que 18 personas en total. Coordinar ese traballo, coordinar a tanta xente que é facilísimo, porque son unha maravilla, a verdad que non dá gota de chollo, porque son xente super traballadora. Hai liberdade absoluta a nivel creativo ou sempre tedes algún, por exemplo, eu lembro agora cando se fai como un poema conxunto, non? Hai un tema que dan un acordo eses poetas todos xuntos ou... Non, digamos que para o cartel desta exposición sempre facemos un poema colectivo. Ese poema colectivo se fai como un cadáver exquisito, que recibimos esa fotografía que vai a ser a fotografía do cartel e sorteamos a orde e cada poeta recibe o que lle toca empezar, fai un verso que pasa ao seguinte, que fai o segundo verso, que pasa ao seguinte, que fai o terceiro verso e así. E logo temos un día unha reunión na que modificamos ou lle damos unha volta para que quede máis redondo ese poema. Así que isto non é cousa de un mes. Para quen pense que isto é sacar unha foto e escribir catoniñas, pois non. Hai un traballo moi importante detrás, hai moita xente involucrada. Xa temos moitas ganas de ver a nova edición, porque xa o que dis ti, en breve xa hai que poñerse nas abras. Imos rematar, non me quería esquecer dunha cousa dese xoves na Biblio, que nos quedaba aí pendente, porque a proposta para esta semana son os vellos coñecidos, Volve Trémola Teatro. Pois sí, son os vellos coñecidos xa dos rapaces e das rapazas das Pontes. Traennos nesta ocasión unha obra que se chama Pipo, o paxaro que non sabía voar, para rapaces máis pequenos, para a partir de 2 anos así, que además é o noso target preferido, xa son os nosos usuarios máis fiéis. E nada, unha obra de 45 minutos, como sempre, na Casa do Peso. E bueno, eso, xa Trémola xa estuvo en moitas ocasións no noso xoves na Biblio, e son os vellos coñecidos e sabemos que van a funcionar estupendamente. Pois aí aposta de éxito seguro, como sempre, 6 da tarde, Casa do Peso, entrada gratuita ata completar aforo, non? Como sempre. Sí. Bueno, pois con esa última invitación, con esa última cita nos despedimos. Vindeiro luns, máis recuncho dos libros, máis propostas, máis ideas, e seguiremos tomando nota destes títulos, destas recomendacións que nos faz cada semana. Graciñas, Anabel. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.